A vida é como un xogo tipo Scrabble. Vas formando palabras coas túas decisións. E pouco a pouco vas somando puntos. Pero hai palabras que non suman nada, que non te aportan, e incluso che fastidian o xogo. O tabaco e os vapeadores son unha desas xogadas. Non suman, non compensan. Ti decides como xogar. Nós xogamos para gañar vida.